Pois, isto como va con el rojo, non? Está ben así. Bueno, pois nada, bos días. Hoxe, pois, a rolda de prensa do Grupo Popular, pois vamos a tratar o tema do balance do goberno local durante o ano 2020. Isto tratase agora porque, precisamente, cando pois, o goberno local está obrigado a dar conta, pois, igual que fan as empresas, pois, as administracións públicas tamén teñen que facer un balance da súa xestión económica do ano anterior e teñen tamén que aprobar ese balance. Por lo tanto, isto é un asunto que irá ao pleno, no vindeiro pleno probablemente. Hoxe pola mañá tivemos a comisión informativa co resto de grupos municipais, onde se expuxo ese balance económico do que xa tiñamos a documentación desde fai algúns días, que, como digo, repito, pois irá ao pleno pois probablemente neste vindeiro pleno. Entón, pois, o que estamos a dar a coñecer agora é como xestiona os impostos dos veciños o goberno local. Isto, pois, velo nun contexto dun ano completo. A principal nova que vamos a tratar, aínda que falaremos de todos os aspectos, é o aumento completamente desproporcionado da adxudicación a dedo que se fixo durante o ano 2020, que chegou hasta preto de 8 millóns de euros adxudicados a dedo polo goberno local. Isto é moi importante porque se trata de ver como se xestionan os impostos que se recaudan á cidadanía. E tamén porque isto amosa a imaxe do que nós, dentro do grupo, denominamos a cara oculta do goberno local. Neste momento, pois, o goberno do señor Bugallo está a vivir momentos evidentemente positivos, como vimos o domingo pasado, que a volta ciclista, como estamos a ver que co Xacobeo, como estamos a ver que a nova estación intermodal, pero todos eles son produto principalmente da actuación e do impulso da Xunta de Galicia. Isto é que nos denominamos a cara positiva deste goberno local, que non é propiciada pola súa acción de goberno, senón por administracións externas, como é o caso da Xunta de Galicia, que apoia principalmente co Xacobeo neste ano. E, por outra banda, agora é cando vemos realmente a cara oculta dese goberno local que non sae todos os días nos medios de comunicación, pero que na documentación estáse a amosar. E, como decíamos, un dos temas que trataremos é precisamente ese aumento disparatado da adxudicación directa, que aumentou un 40% con respecto ao ano anterior e que chega aos 8 millóns de euros. Pero non solamente trataremos ese asunto, senón trataremos outros datos económicos que reflicten esa xestión do goberno local, como é que finalizan o ano con un superávit de máis de 9 millóns de euros, que teñen 45 millóns de euros en depósitos bancarios, que non cumpriron prácticamente ningún mes co pago a provedores, empresas, autónomos e profesionais. E, en definitiva, ese contraste entre a imaxe que se está a vivir na cidade, propiciada principalmente pola acción positiva da Xunta de Galicia con reurbanización de diversas calles, a realización de diversas obras, como é na Avenida de Lugo, como é en Conxo, a promoción do Xacobeo, ou como é a propia intermodal, ou incluso a volta ciclista que vimos da Volta a España que vimos o domingo pasado. Pero, bueno, centrando os asuntos que falábamos desa cara oculta do goberno local, pois empezamos por ese aumento que nos consideramos completamente desproporcionado da adxudicación directa ou da adxudicación a dedo. Para que se faga unha idea, o ano pasado o goberno local adxudicou preto de 8 millóns de euros directamente, sin ningún tipo de licitación ou de concurso en contratos menores, que son en contratos que non van máis alá de 15.000 euros por contrato, con lo cual nos podemos facer unha idea do volumen de centos e centos de contratos que adxudicou directamente. O ano 2020, de 24 millóns de euros que se adxudicaron no Concello, 8 millóns de euros foron directamente polo goberno local sin ningún tipo de licitación pública. Isto supón un aumento do 40% con respecto ao ano 2019, cando se adxudicaron 4 millóns de euros
en contratación directa. Este ano, como digo, 8 millóns de euros en contratación directa. E, ademais, incluso supón un 50% máis do que se adxudicaba co Goberno de Compostela Aberta no ano 2018, que se adxudicaban 4 millóns de euros, e agora estamos nesos 8 millóns de euros da adxudicación directa. Isto supón que prácticamente o 30% da contratación que se fai no Concello, en xeral, para todos os aspectos e para todos os sectores, se fai directamente a dedo ou se fai directamente polo Goberno local sin ningún tipo de licitación. Ese 30% nos o consideramos un volumen completamente desproporcionado. Pero, ademais deste asunto, que está referido a esa contratación a dedo, pois tamén o que continuamos é a ver unha sesión continua do que nós o ano pasado titulábamos como un manual de descontrol ou de xestión, porque existen diversos indicadores que así o amosan, non? Por exemplo, na cuestión de transparencia pública, pois os orzamentos siguen a aprobar completamente fora de prazo. Este ano o orzamento prácticamente se aprobou de forma definitiva no mes de maio. A liquidación das contas tamén se veñen aprobando todos os anos fora de prazo. As contas xerais do ano pasado tamén se aprobou fora de prazo e, por tanto, o que vemos é un continuo incumprimento da transparencia, non se fan as reformas necesarias, continúan eses problemas, despois os orzamentos non se executan porque se aproban moi tarde, e isto que vemos, despois de pasar o cuadro do mandato, é que se continúan sen correxir. Tamén continúan os mesmos problemas ca intervención municipal, xa que existen multitud de reparos de legalidade. O ano pasado se chegou a máis de 200 reparos de legalidade. Este ano temos solicitado o dato, de momento non o entregaron, pero polo que foi a evolución durante o ano consideramos que se vai a chegar ao mesmo número ou aproximado de 200 reparos na legalidade das diversas actuacións por parte do Concello. E continúa a haber nesa cara oculta ese beneficio que ano tras ano aumenta ou se comporta de igual maneira no que é a obtención dun superávit por parte do Concello, que tamén consideramos desproporcionado. Este ano o superávit do Concello, é dicir, o beneficio que ten o Concello, é de máis de 9 millóns de euros. O ano 2019 foi de 12 millóns de euros e, polo tanto, en global, no que vai de legislatura, o Goberno local leva un superávit de 20 millóns de euros. Isto que quere decir é que nós, cando se iniciou a legislatura, plantexamos a necesidade de que se baixaran os impostos á cidadanía, xa que se habían aumentado durante 10 anos consecutivos, froito do catastrazo, e nos dixeron que non había cartos, igual que nos dixeron que non había cartos cando propuxemos actuacións públicas como a recuperación do parking da Praza de Galicia, a parcela de Peleteiro, etc. Isto que amosa que ao final se están a cobrar en exceso impostos á cidadanía que non se dan xestionado e que, polo tanto, non ten sentido que se continue con esta presión fiscal no Concello, porque, ao final, no ano 2019, desos 12 millóns de euros de superávit, a maior parte foron a parar a pagos anticipados aos bancos. Este año, os 9 millóns de euros, en vez de invertilos en novas actuacións, a maior parte foron a refinanciar actuacións que xa se habían aprobado o ano anterior. Por lo tanto, nos consideramos que existe un beneficio completamente excesivo por parte do Concello que é froito da presión fiscal excesiva á cidadanía. Outro dos indicadores que tamén reforzan este manual de desxestión e descontrol do Concello é que durante o ano 2020, durante 10 meses, non foron capaces de cumprir co pago a provedores. O pago a provedores é unha obriga que teñen todas as administracións públicas nun contexto de que as empresas, os autónomos, os profesionais, ademais a maiores, nesta situación de pandemia e de recuperación económica, necesitan cobrar as súas facturas e necesitan liquidez. A lei establece un prazo máximo de 30 días para pagar esas facturas e, o que temos é un cadro no cual amosa a imaxe do Concello desa cara oculta na que no ano pasado incumpriu xaneiro, incumpriu febreiro, incumpriu marzo, incumpriu abril, incumpriu maio, incumpriu xuño, xullo, agosto
e setembro solamente cumpriu a final de ano, porque evidentemente a final de ano tens que pagar todas as facturas para pechar a contabilidade. Co cual, esa dinámica que xa é un clásico no Concello de incumprir o pagamento a provedores continúa no balance do ano 2020 e as empresas autónomos e profesionais, neste momento ademais especialmente delicado como é a recuperación da economía na pandemia, pois continúan sin cumprir con ese prazo de pagamento. E despois, en canto ao que é a execución dos orzamentos, que tamén é que é froito da propia recaudación que se fan dos impostos aos ciudadanos, da tributación que fai a veciñanza, pois o que vemos é que presupostan grandes cantidades, como, por exemplo, no capítulo 2, que é gasto corrente, no ano 2020 presupostaron 51 millóns de euros e despois quedaron executados 42 e, por tanto, sobraron 8 millóns de euros, o que nos amosa unha vez máis que o único que fan é recaudar presión fiscal, como acontece co tema das multas, onde este ano se recaudaron 2,2 millóns de euros, a pesar da pandemia, se recaudou en sancións de multas. A cuestión dos radares, xa vimos insistindo nelas, que en vez de facer unha prevención, o único obxecto que teñen é unha recaudación, que ademais gran parte desa recaudación se leva unha empresa externa e non o propio Concello, pero vemos que o goberno local sigue na mesma dinámica que da presión fiscal de recaudar e recaudar para despois nin tan siquiera facer un gasto acompasado no tempo, que ademais se enlaza co que comentábamos antes, que como os orzamentos se aproban completamente fora de prazo, despois non hai tempo para executalo. Isto, a prova máis evidente, a vemos nos investimentos na cidade, que se orzamentan cada ano, pois que son cando realmente os veciños teñen que ver que esos impostos que pagan se traducen en melloras nas infraestructuras, en melloras en xeral na cidade, o que vemos é que o ano pasado o nivel de investimento chegou ao 20%. Iso quere decir que de 37 millóns de euros que tiñan orzamentados, só foron capaces de executar 8 millóns de euros. O cal quere decir que de cada 10 euros, 8 se perden. E, por tanto, como se traduce ese nivel de presión fiscal que existe ahora mesmo en Santiago en relación cos impostos? Pois que realmente non se executan, que ao final temos unha recaudación completamente excesiva, que non fai falta ter esa presión fiscal, porque depois o goberno o que fai é que non executa os investimentos e o único que ten é un beneficio que ten nos bancos. E como ten nos bancos? Pois é que no ano 2020 rematou con 45 millóns de euros en depósitos bancarios. Isto é unha completa desproporción, porque 45 millóns de euros en depósitos bancarios, para que nos fagamos unha idea, é prácticamente o 50% do orzamento do Concello. Por lo tanto, nos o que vemos neste dibuixo é un afán recaudatorio, unha presión fiscal completamente excesiva sobre os cidadáns, porque despois se orzamentan grandes cantidades no presuposto municipal que depois non se executan, non se transforman en investimentos e veña a recaudar, cando despois ao final a cidadanía non ve que esos investimentos dos seus impostos traduzcan, porque gran parte dos que se están facendo ahora mesmo na cidade non corresponden ao Concello, senón que corresponden a obras financiadas pola Xunta de Galicia, como foi a Intermodal ou como é a obra en Conxo, como é a obra na avenida de Lugo. Esa presión fiscal ten que baixar porque, ademais, nos ingresos, o que amosa tamén o balance económico, é que aquilo que nos decían durante o ano 2020 de que iba a haber un descenso clarísimo dos ingresos, o que vemos é que nos principales impostos, que son os impostos directos, como, por exemplo, a contribución urbana, que pagamos todos, pois se recaudou o 98%. Por lo tanto, non é certo que houbera esa caída tan drástica dos ingresos, non é certo aquilo de que non había cartos para nada, sino que todo o contrario, o que non hai capacidade para xestionalos. E despois tamén os indicadores económicos finais do balance económico, pois o que amosan é que, evidentemente, despois deste
deste relato amosan claramente que a liquidez do Concello é o indicador que máis mellora con respecto ao ano anterior, e o que máis empeora é o gasto por habitante, con cual a ecuación que temos é moita presión fiscal, moita recaudación, pouco investimento e pouca xestión. Pero de todo este panorama que nos xa o ano anterior calificábamos como un manual de desxestión e descontrol por parte do Concello, pois o que vemos é unha sesión continua desta situación, que non se fan as reformas, que o goberno está na foto, que non está na xestión dos impostos dos cidadáns, que non hai justificación para manter este nivel de presión fiscal sobre a veciñanza, e, sobre todo, a principal nota que vemos é que vamos de mal en peor, porque se o ano pasado adxudicábamos 4 millóns de euros de xeito directo, 4,8 millóns de euros de xeito directo, este ano prácticamente duplicamos e adxudicamos 8 millóns de euros a dedo en contratación sen ningún tipo de licitación ou de concurso. Isto, como digo, supón que prácticamente o 30% da contratación do Concello se fai dun xeito directo, que nos consideramos que conculca claramente a transparencia e as boas prácticas da xestión das administracións públicas. Este é un pouco o resumen do balance do ano anterior, que hoxe se tratou na comisión informativa, e que nos queremos poñer en riba da mesa porque consideramos o que decía antes, que existen dous imaxes claras do Concello. Unha do goberno local, unha que é propiciada por administracións externas, como o claro exemplo da Xunta de Galicia, con actuacións moi potentes como é a estación intermodal, como é as obras na Avenida de Lugo, como é as obras en Conxo, como é a promoción constante da cidade a través do Xacobeo, e a cara oculta do goberno local, que cando pon a documentación en riba da mesa e a podemos ver, pois o que encontramos é que realmente o que se dedica é a adxudicación directa de preto de 8 millóns de euros. Nada máis, tenes unha pregunta? Esos 8 millóns de euros son contratos menores, pero pode poñer algún exemplo? Perdón. Esos 8 millóns que son en contratos menores, ¿no? Sí. Non sei se pode poñer algún exemplo, quero dicir, como se justifica ese incremento por parte do... Bueno, a ver, é certo que a lei de contratos permite, senón, claro, estaríamos nun claro manifesto de ilegalidade. A lei de contratos permite hasta 15.000 euros facer unha adxudicación directa, pero nos podemos entender que en algúns casos de necesidade, de emerxencia, de justificación, pois que eso se poda usar, porque está dentro da legalidade, lóxicamente, pero tamén é certo que esa interpretación que se fai da lei é que non se pode recorrentemente estar adxudicando constantemente contratos menores, sino que tens que facer unha previsión de cal é realmente as túas necesidades de contratación e facer a licitación pública para que se permita competir o resto de licitadores. Hai que ter en conta que nun contrato directo non se permite que outras empresas ou profesionais podan optar a ese contrato, senón que é unha adxudicación directa. Por lo tanto, quedando claro que a lei permite utilizar unha figura, digamos, excepcional na lei, como é a adxudicación directa hasta 15.000 euros, tamén o que di é que hai que justificar claramente esa necesidade e hai que enmarcala no plan de contratación do Concello, que non se pode usar ese tipo de contratos menores de xeito recurrente e sen existir unha planificación, porque senón estaríamos vendo que constantemente se vulnera a libre competencia que debe existir no mercado. Despois, por outro lado, eso que comentaba de que 8 de cada 10 euros queda de investimento que quedan sen ejecutar, o alcalde sempre dijo un pouco que reorientar as necesidades do Concello, que as inversións en grandes obras igual quedan para o orzamento do 2022, non sei se sirve de justificación. Non, porque isto non é un feito puntual de que este ano quedará sen executar prácticamente 8 euros de cada 10, senón que vemos que é un feito recorrente que xa se fixo tamén no ano anterior,
e o que vemos é que, claro, a presión fiscal que se realiza sobre os cidadáns para cada vez recaudar máis, poñamos o exemplo de que en plena pandemia se recaudan 2,2 millóns de euros en sancións, en plena pandemia. O que se ve é que hai un afán recaudatorio desproporcionado por parte do Concello e que eso non se transforma en beneficios para a cidadanía, porque depois as obras non se executan. E non se executan porque, como comentábamos antes, o goberno está instalado na foto e non está instalado na xestión. E, por tanto, ao final, o que temos son orzamentos que se aproban, como este ano, prácticamente no mes de maio, ao final non hai tempo a executar, ese diñeiro que se recauda aos veciños que pagan os seus impostos, pois queda como un beneficio para o Concello, que depois moitas veces non sabe o que facer con el. Por exemplo, no ano 2019, pois adicouse a adiantar pagamentos aos bancos cando a débeda bancaria do Concello é moi baixa. Dixo, por eso te ha apuntado, 2,2 millóns de euros en multas en 2020. Perdón? Recaudaron 2,2 millóns de euros en multas en 2020. Sí, exactamente, sí. Vale, se non hai nada máis, moitas grazas.